Seguimos neste Vigo Debate e agora quería tratar outro tema que é a situación da ETEA, porque no ano 2009 foi cando o Consello de Ministros cedeu as instalacións a Xunta, Concello e Zona Franca para desenvolver ese proxecto chamado Cidade do Mar, é dicir, que pasaron xa moitos anos, pouca cousa se ve ata este momento, xa estamos neste momento de discrepancia, de culpas un, culpas de outros, aínda que parece que agora sí, parece que as obras van ir para adiante. Recordo que Oría un día me falabas da ETEA, de que pena, de que tantos anos despois sigamos así. Sí, sí. Sí, es verdad. Bueno, pues me toca empezar a mí. Sí, así te cambia. Efectivamente, yo soy de los que acompañaba a unos hijos míos a jugar al fútbol en el campo de fútbol de ETEA. Tenía una piscina maravillosa. Olímpica. Olímpica. Era la única piscina olímpica que había en Vigo. Ahora ya no hay ninguna. Sepultada. Creo recordar. Sí. Y eran unas instalaciones modélicas y unas instalaciones fantásticas. Y además no solo eso, sino que era una institución que tenía una historia detrás tan importante como que se estaba promociones de técnicos de la Armada, etcétera, etcétera, y formación de gente magnífica y una formación espléndida, se producía allí y era una referencia. Yo, en principio, tengo que enterarme por qué se cerró la Escuela de Transmisores de Electricidad de la Armada. ¿Por qué? De buenas a primeras, el Ministerio dijo se acabó y lo cerró. Y a partir de ahí ha venido una de las historias, en mi opinión, más tristes de esta ciudad, que solo está superada por el desastre de la pérdida de todos los tranvías de la ciudad de Vigo, que se pudrieron, se murieron al sol cuando fueron retirados. Yo no tengo mucho más que decir. Ahora los que tienen que decir son los políticos de todas las administraciones, que son ayuntamiento, o municipal, diputación, Xunta de Galicia, gobierno central, que son los auténticos responsables de que una situación y que de unas instalaciones modélicas como aquellas se hayan convertido en una especie pues yo qué sé, pues un terreno para grabar películas o para rodar películas de guerra. Entonces, a mí eso realmente es que me da sonrojo y me da rabia, mucha rabia, que todo esto se haya producido un gimnasio que saltaron las maderas, una piscina que era, en fin, un auténtico desastre del que son responsables las autoridades que han tenido participación y que han tenido responsabilidades en esa catástrofe. Xulio. Ben, a verdade é que eu lembrome todavía baixo unha carpa na Praza de Armas, na ETEA, no 2010, a presentación dun ambiciosísimo proxecto por parte de Emilio Pérez Touriño, presidente da Xunta. Foi un acto que realmente animou, un acto que nos convenceu enormemente de que a idea de facer un complexo científico-técnico ao redor do tema do mar, convertir a ETEA na cidade do mar, era un proxecto absolutamente ambicioso, que posteriormente, unha vez que Emilio deixou de ser presidente da Xunta, esmoreceu, porque incluso hoxe non se lle escoita falar a Xunta de Galicia de esa ambición do campus do mar, de esa ambición... Me vas a permitir solamente un paréntesis. Sí. Es decir, sobre el papel hay muchas cosas que se pueden construir. Emilio Pérez Touriño, yo no sé, ignoro el contenido y en la generación de ese proyecto, pero es muy fácil decir, vamos a hacer ahí un supercomplejo europeo que se desarrolle con estudios marinos, laboratorios, piscifactorias, bueno, canales de experiencia, etcétera, pero ¿con qué dinero y cómo y de qué manera? Pois aí está, ese é o tema. Había unha proposta moi seria, que evidentemente necesitaba desenvolverse posteriormente, obviamente, pero é que o CSIC, o Centro Superior de Investigaciones Científicas, tiña un proxecto que estuvo unha chea de tempo nas mans da Xunta de Galicia sin aprobar. Unha chea de tempo hasta o ano 2021.
non se aprobou ese proxecto sectorial por parte do Centro Superior de Investigacións Científicas. E todavía hoxe estamos escoitando a Xunta de Galicia falar das cousas miúdas, falar de algo moi importante que é, por suposto, que incardinar e facer que ese complexo científico-técnico sexa ao mesmo tempo un lugar para esparcemento cidadá e un lugar para a cidade de Vigo e, sobre todo, para os habitantes de Teis. E escoitamos falar de que o problema é exclusivamente o desenvolvemento do vial inicial que, por sorte, a Zona Franca vai a facer un aparcamento na Praza de Armas, un aparcamento soterrado, evidentemente poñendo os cartos a Zona Franca, 15 millóns de euros, cando o principal responsable de levar adiante o tema é a Xunta de Galicia, e dedícase a falar exclusivamente dunha pequena competencia entre o Concello de Vigo e a Xunta de Galicia sobre se Abel Caballero quere ou non quere facer a urbanización do pasillo central e a conexión coa cidade, cando evidentemente o marxen de que podanse entender as desconfianzas entre administracións, porque hai exemplos dabondo de como é mellor que sexan os concellos os que fagan, leven os proxectos de urbanización, evidentemente coa responsabilidade aí económica da Xunta de Galicia, que é a responsable dese tema, que houbera unha pequena liorta e que o propio convenio fora un tema enormemente complexo. Non esquezamos que aquí o que comprou os terrenos foi a Zona Franca, fíxose unha mezcolanza de administracións que xurídicamente todo enormemente complexo, pero a realidade é que ese convenio está firmado, a realidade é que eso pode ir adiante, e a realidade é que no ano 2026, este ano, en febreiro, se firmou o convenio entre as tres administracións e estiveron presentes, evidentemente, todas as administracións. Supoño que Teruca fará despois de que non foi invitada a Xunta de Galicia, pero que a Xunta de Galicia recibiu o convenio e o devolveu firmado. E o que fixeron o resto das administracións, despois de que a Xunta fixera as súas visitas para meterse, que é o habitual, para meterse co alcalde e demais e tal, é dicir que o proxecto levan eles e son eles os que fan todo e tal e cual, pois supoño que protestará porque nese acto, no que evidentemente se puxeron por parte do Consello Superior de Investigaciones Científicas o proxecto plantexado, os 15 millóns xa presupostados para que evidentemente empece todo o proxecto en base de crear ese complexo, de que vaya o Instituto de Investigaciones Mariñas, de que vaya por parte da Universidade o Centro de Investigacións Mariñas, o CIM, que vaya a propia Facultade de Ciencias do Mar, porque é lógico que a formación, investigación e desenvolvemento pois estén presentes aí, pero é que isto é que non llo escoitamos decir a Xunta de Galicia, non fala para nada desa gran idea que é a primixenia, a original. Limítase a plantexar determinadas cuestións como que non podemos empezar a residencia cando se amosa perfectamente que podían empezar porque empezaron sin que estivera urbanizada o pasillo central. Evidentemente, o que houve aí é unha deixación de un proxecto importantísimo por parte da Xunta de Galicia, de un abandono total, que evidentemente temos que facer todas as administracións que se solvente de unha vez e vayan as cousas adiante. Agora que o convenio está firmado, a ver si de unha vez todas as administracións se poñen as pilas e non se esquecen dese gran proxecto para Vigo e os seus cidadáns. Teruca. Alucinadas tú coas cousas que di Xulio, o sea, como se poden desviar os temas para que parezan que os culpables son outros. Vamos a ver, Xulio, teño que matizarte, vamos a ver. Cando non querías decir que o Concello de Vigo non pagou os terreos, dixeche, bueno, con unha amalgama complicada de las administraciones. Non, a realidade foi que a Xunta de Galicia tiña que aboarlle a Zona Franca a súa parte e o Concello de Vigo tiña que aboarlle a Zona Franca a súa parte. A Xunta de Galicia aboou todo e fixo un convenio tamén para unha cesión en Portomolle e
quedou liquidada a súa débeda. O Concello de Vigo non pagou ningún só duro, hasta o punto de que prescribiu ese convenio e tivo que devolver esos terreos á Zona Franca. Recorrindo, foi aos tribunais, todos os tribunais, hasta o superior, dixeron que tiñan razón e que tiña que devolver os terreos. Neste momento o Concello de Vigo fixo outro convenio moi oscuro con Zona Franca e ten un dereito de uso, é un inquilino, non ten propiedade de terreos en Zona Franca, na ETEA. O Concello de Vigo é un inquilino que paga un canon e que ten que responsabilizarse do mantemento desa parte. O Concello ten que aproveitar que ten unha Zona Franca. Dito isto, por suposto que sí. Dito isto, dices, Teruca vai a criticar esa firma. Non, Teruca está encantada de que finalmente, despois de 9 meses, teñamos un convenio, porque o certo é que o Concello de Vigo retrasou esa asignatura 9 meses e ninguén sabe o motivo. Simplemente que Abel Caballero non quere que ningunha administración que non sexa el invirta en Vigo e construya en Vigo. Ti me dices, non sei que é a foto. Home, vamos a ver, toda a cidade sabe que foi un acto de deslealtade institucional, un acto de trilerismo e un acto de mala fe. O sea, a Xunta decía, cando firmamos o convenio, poñer data para firmar o convenio, silencio administrativo. A Xunta dixo, veña, firmo digitalmente, aí tedes o convenio, xa que non tedes unha data para firmar, e cando tuveron asignado digitalmente, entón montan a carpa para a firma, a Zona Franca e o Concello de Vigo, e a Xunta, que é a que está invirtindo, a que ten 10,5 millóns de euros para esa urbanización, non estaba presente. A realidade é que o Concello de Vigo non puso na ETEA ningún euro, nin ten previsto a inversión de un só euro. Esa é a realidade. A Zona Franca vai a facer un parking, como ben dices, vai a facer un parking que vai a explotar, polo que vai a ter un rendemento económico, porque ademais, se non fora así, ao mellor, tampouco a abogacía do Estado lle permitía. Pero o que vai a facer Zona Franca ali é un negocio. A Xunta de Galicia ten invertidos 4,5 millóns na urbanización desa parte do polígono ao que se vai a ceder para a residencia que está a construir en un convenio coa Fundación Amancio Ortega. E ten outros 10,5 millóns para urbanizar precisamente ese vial de entrada e a Praza de Armas que o Concello non o pon a disposición, porque a Xunta non quere que o Concello quere que o deixe para urbanizalo, facer as acometidas e devolverlo urbanizado. O sea, non quere quedar con nada. Abel Caballero é o no por o no. É tanto o no por o no que hasta a residencia de maiores, tan necesaria en Vigo, porque estamos tan necesitados de plazas de residencias de maiores, a denostou. O sea, porque ademais con uns argumentos tan ridículos, porque decir que a ETEA, que é un auténtico paraíso, non é unha boa zoa para unha residencia, con aquela vista que ten da ría a residencia que se vai a construir, con aquel entorno que ten verde para paseos para os maiores, di que están apartados, pero como apartados? O sea, a ETEA está integrada no barrio de Teis, que o barrio de Teis constitúe a cidade de Vigo. O mellor o que ten que poñer é máis frecuencias de transporte. Mira, como ben decía Orío, neste momento, desgraciadamente, a ETEA é un palco, é un lugar de rodaxe. O sea, vos se vades mañán a ETEA, efectivamente, vades a ver ese plató que vedes uns edificios que hai que restaurar,
uns edificios que xa se cederon para a universidade, para o campus do Mar, que están limpios por fora, están como chorreados, blanqueados, e dices, que cousa máis rara, un edificio que se vai a rehabilitar, como están en tan bo estado? Precisamente para eso, para actuar, para ser un plató de cine, que é para o que se está utilizando neste momento a ITEA. A Xunta de Galicia sempre apostou polo campus do Mar, sempre apostou polo campus do Mar, e como ben sabes que ti estás no Consello da Universidade comigo, a universidade non estaba tanto pola labor do campus ali. Hubo que negocialo e había algúns que querían ir e había outros que non querían ir. E agora que estamos en eleccións para a universidade, a min a verdade é que preocupoume moito as declaracións de algúns dos candidatos, porque había unha candidata que se manifestou claramente por o campus do Mar na ITEA e por ese desenrolo, claramente. Pero hubo outros dous candidatos que non dixeron eso. Entón, ao mellor, en maio, vamos a ter que seguir falando do desenrolo dese campus do Mar, que desde logo, tecnolóxicamente, para a investigación e para a docencia, sería o mellor que lle podería suceder a esta cidade. Serafín. O triste de todo isto é que seguimos aí sin avances significativos no tema da ITEA, porque é verdad que as pequenas cousas que levamos visto ata agora é o derrume de algún dos edificios ou de as cousas que se deixaron ali abandonar, e iso é o triste, non? Porque ademais aí eu recordo a Asociación de Veciños sempre moi reivindicativa en ese aspecto, para que incluso se aproveitaran, non? Cuestións como decía aí Urío, non? Bueno, a verdade é que a min o único que me queda é que eu creo que as administracións que tiñan competencia en este tema é que o que fixeron foi pasar. E non pasar por tal, sino que pasaron porque o que lles interesaba era facer a súa película, non a película que decía Uría, sino a súa película propia, de decir, un bo sitio para facer campaña electoral, porque sí que nos últimos anos, polo menos, eu estou vendo que tanto o Partido Popular como o PSOE continuamente van ali a facer e a inaugurarse os proxectos, se quitan unha foto e promesas. Levamos escoitando promesas do tema da ITEA, eu que sei dende mira, cando se presentou Caballero as primeiras eleccións, que non quitara aínda a maioría absoluta, xa prometeu en esas eleccións, en unha carpa, ali, que non sei, agora non recordo o ano que foi, cando gobernou con Santi Domínguez, bueno, o compromiso que tuvo é que no mes de xuño a xente se iba a poñer en marcha o tema para que a xente utilizara a piscina, el pabellón de deportes e el campo de fútbol, dali tal. Bueno, desa provecha nunca máis se supo. Pero é que as mismas promesas que el Partido Popular, e é que hai unha falta de cooperación intencionada, decir, que está feito completamente adrede. Yo hay dos cosas en Vigo que como ciudadano de Vigo pero foráneo siempre estoy muy atento. Una es el famoso proyecto del metro de Viene y Va, el metro de Vigo, de va y viene. Eso lo veo complicado, que es complicadísimo, pero que aparece y desaparece. Sí, a veces. Que buenas a primeras hay un momento en que sale a la superficie, y el tema de ITEA, que son efectivamente promesa tras promesa, proyecto tras proyecto, todo en vacío. Porque o que interesa é o rédito político, absolutamente, e en este momento, tanto o que nos pode contar o PP como o PSOE, é que non o creemos, e eu que son un pouco creyente, non moito, pero un pouco, non por si acaso, como decía outro, digo, bueno, pois aquí o único que pode solventar esta historia, e eu o transmito así aos veciños que están esperando e as veciñas de Teis, que pidan algo a San Antonio, unha vela a San Antonio, como decía miña nai, poñamos unha vela a San Antonio que seguramente vai máis rápido o proxecto que confiar en ese momento nas institucións que teñen competencia no tema de tal. E é verdad que teñen competencia as tres, a Xunta, Concello e Zona Franca. Non, que conste que non o regalaron, tampouco o tema Zona Franca tuvo que pagalo, por adquirir a concesión. Pero evidentemente eu aplaudo
que o alcalde de Vigo, que é o presidente da Zona Franca tamén, aproveite a outras administracións para aforrar cartos dos contribuintes vigueses e facer que a Zona Franca invirta o máis posible aforrándolle cartos á institución que ten que facer moitísimas cousas máis nesta cidade e que o fai, que aí está a mostra Perdendo perfectamente patrimonio, da perdendo cidade patrimonio, que temos, gastando Pero máis, que e indo aos obvio que tribunais. Iso é enormemente positivo, Non porque é positivo lle aforra descapitalizarse. cartos aos vigueses. Que o alcalde desconfíe do plantexamento da Xunta respecto a que quere ser a que licita, a que leva as obras, etc., cando a maior parte das administracións, o goberno central, en moitas ocasións o que fai é poñer os cartos, pero deixa que a xestión a leve a administración máis cercana, que é o Concello, para que evidentemente faga as cousas o mellor posible, porque o Concello é o primeiro interesado en que esas conexións coa cidade e esa organización sea de primeira calidade. E xa tuvo máis de un disgusto coa Xunta de Galicia respecto a querer ser a que pon os cartos, pero tamén leva todas as medallas. O que é evidente é que as cousas melloraron, que as cousas van ben, porque con ese retraso de 8 meses, pola dificultade xurídica, que non era pouco, que non era pouco, porque, como di Teruca, hai cousas que os abogados do Estado e que a legislación Pero si non se tocou dificulta ningunha liña. enormemente. Non se Pero é que tocou ningunha se vai liña do a borrador. se vai a facer e vai a ir adiante. E os cartos están aí, as administracións, o Centro Superior Bueno, a ver de se coñecemos o bar, Científicas polo menos. está comprometida. Sí. Eu A diría cafetería. que os matices... Sí, Eu diría que os en ano e matices medio van a conocer, dos bueno, candidatos 2 anos. a rector ou rectora, moi posiblemente rectora, son matices que evidentemente nunha campaña electoral son propios, porque habrá xente Pero que ao falan mellor de non lle convence de replantearlo. todo o traslado da Facultade de Ciencias do Mar, cando é enormemente positivo que formación e investigación estén absolutamente xuntas e ademais perto do mar, que é o que se ten que facer. Eu non E dubido de Cocesir que por aí pegado. non vai haber problema. Estou absolutamente convencido que a universidade non vai a deixar atrás esa importantísima, por moito que cambie o rector, que de seguro vai a seguir apoiando clarísimamente este proxecto. Pero eu alégrome que por fin falemos da ETEA, non só como lugar de esparcimento para os veciños, etc., sino que nos lembremos e poñamos o acento. O primeiro é importante, pero ese complexo científico-tecnolóxico é absolutamente vital nunha cidade cada vez máis tecnolóxica e onde o futuro está precisamente aí, na tecnoloxía. Por iso o aeroporto é tan importante, entre outras cousas. Pero é que é obvio que eso ten que recibir un impulso importantísimo por parte da Xunta de Galicia, que é a principal responsable neste tema, porque o proxecto é originario precisamente da Xunta de Galicia e ten que manterse. Se estuvo abandonado 11 anos, que non son 8 meses, é por parte da administración responsable de levar eso adiante. Eu direi que a piscina, obviamente, dende que se foron os militares. As instalacións deportivas están funcionando. O Concello as ten a disposición. A piscina non, porque todos sabemos o problema do deterioro da piscina enorme que existindo. A piscina de Teix xa non tiña tanto sentido, pero as administracións están aí. E se o alcalde aforra uns cartiños para facer unha praia nova e facer para os veciños de Teix a praia da Guía con esa piscina que está plantexada, pois moi ben aforrados esos cartiños, porque a xestión económica do Concello é absolutamente extraordinaria, procurando que todas as administracións se comprometan con a vida. Un minuto de Teruga creo que nos queda. Solo un minuto para respostarlle a Serafín. Serafín, entendo a túa desconfianza coas administracións, porque hai momentos nas
nos que o teño tamén. Pero sí é certo que a Xunta de Galicia leva invertido na ETEA. A Xunta de Galicia está facendo a urbanización do polígono 6, que é onde se está a construir a residencia de maiores. Vai a pôr a disposición unha residencia de maiores de 150 usuarios, que os veciños aplauden. Mira, a semana pasada estiven ali, coincidín con un bo amigo teu que precisamente é da asociación veciñal. Estaba satisfeito e decías ti, a ver si podo nun ano estar na cafetería. A cafetería efectivamente está licitada no edificio da antigua panadería de ETEA, con unha vista espléndida ao mar, con unha terraza aberta e outra pechada, vaise por a disposición. Inversión da Xunta de Galicia tamén. Non vas a poder nun ano, pero mellor en ano e medio sí que vas a poder. E vai a sustituir ese contenedor que temos ali, que válgame Dios, verdad que sí? Penoso. O sea que vamos a ter urbanizado, que por fin parece que o desbloquea o Concello de Vigo, aboado por a Xunta de Galicia, 10 millóns e medio. Urbanizado e accesible a residencia de maiores para 150 usuarios. Unha cafetería e no campus do Mar, que é o que nos interesa, a Xulio e a min tamén, temos as cesións dos edificios feitos á Universidade de Vigo, e o que temos que impulsar é que quen se faga cargo o rectorado da Universidade de Vigo aposte precisamente por ese campus científico ali e que non o bloquee, e coa colaboración do Goberno do Estado tamén, porque temos o CSIF e temos outro organismo do que non falamos, que é o Instituto Oceanográfico, que está pechado porque caen cascotes, que ten que ubicarse ali tamén, porque toda a investigación en torno ao mar ten que centralizarse na ETEA. Aquí o deixamos. Despois, esperas a vela en San Antonio ou non? Sí, eu creo que hai que poñerlle a vela, porque eu creo que o que se vai a seguir é facendo fotos. Yo que soy madrileño, San Antonio de la Florida es el patrón de las niñas que quieren novio. Ah, pues mira. Bueno, pues a ver si son niñas que quieren la ETEA. Pero en Vigo temos algo máis milagreiro que o Cristo da Victoria. Sí. Uno ha tenido el honor de ser pregonero. Sí, señor, é un magnífico pregón. En San Francisco, vos lembrades das Tres Gracias? En San Francisco é algo que últimamente non é unha tradición que esmoreceu bastante. Vese que non é moi practicante. Faise todos os anos en San Francisco e na Igrexa de Alcabre. Nas dos ubicacións. Pero San Antonio, eu creo que recorría moito máis camiño. O ano próximo levo. Bueno, pues hai que dar estas promesas, sobre confiando todo que todo mellore no esquecemento. Dende agora. Serafín, Xulio, Orío, Teruca, un placer. Ata a próxima. Igualmente. Moitas grazas e a vindeira semana máis... Boa tarde a todos os televidentes. Máis Vigo Debate aquí en Televigo. Adeus.